época de Camilo es súper bonito. Ante el hombre ahí que salía de la ola. El Estaba pensando que era el batalla de los hombres. Vamos a darlle chance aos náufragos que da tragedia que acaban de sufrir, que lles dé tempo a chegar. Ben, pois esta é a segunda parada. Isto é o coído da Furaqueira e esa pedra que asoma ali son as lameiras. Ali quedou no 1923, a foto é maliña, esta que sale no libro de Don Pepe, que sempre o levamos aí, o Santa María. Podedes ir pasando a foto por aí e a vedes que é mellor. Así, vos vou contando un pouquiño. Se vos achegades aquí, mellor, sí. Estou non almorcei moito, pero prometo que non vou a trabar a ninguén, podedes vos achegar. E o Santa María, bueno, era un paquebote portugués. A armadora era de Punta Delgada, das Azores, e curiosamente traía os mismos tripulantes que o Sitio Fagra. 75 personas iban a bordo. 35 eran tripulantes no caso do Santa María e 40 pasaxeiros. Ben, este barco traía de cargamento azucre, café, sacas de arroz e cemento. E a sorte, que tanto como o Nil, que tamén falaremos dela a continuación, que embarrancou no outro lado da ensenada de Xan Ferreiro, pois os dous foron pola brétema, non houbo que lamentar perda de vidas humanas no tema do Santa María. Decirvos que na sala dos naufraxios e da historia marítima de Camelle, que temos no segundo andar do Museo de Man, que por certo vades a ter aberta tamén pola tarde, que vamos a ter unha visita guiada a 6:30 para que vos interese. Ali temos dúas pezas orixinais do Santa María nese museo, unha silla xiratoria de barbeiro e o escudo que daba pé á entrada á sala, supoñemos, do comedor, que era unha cristaleira co símbolo e escudo da armadora do Santa María, que ten unha curiosidade, igual que no campanario de Camelle temos a campá do Sitio Fagra, aquí, na ermita de San Bartolo, se subides, se ve unha campana que pon Libertad 1906, pois esa é a campana de orixe do Santa María. Por qué? Porque aínda hoxe sigue pasando, pero nesa época de finales do 19, principios do 20 máis, os barcos obviamente eran votados baixo unha nacionalidade, en concreto Santa María foi votado baixo nacionalidade argentina no ano 1906 co nome de Libertad. Pasou por 4 navieiras e nacionalidades e acabou os seus días de vida marítima sendo un paquebote de nacionalidade portuguesa. Por eso, se subides ao campanario, vades a ver a campana do Santa María, pero que non pon Santa María, ten grabado o nome de Libertad 1906, é outra das curiosidades deste barco. E logo aquí, enfrente, o archicoñecido Nil, e de pasando a foto tamén, que na última edición que fixo a título póstumo Alberto Baña, que foi socio da nosa asociación e fillo de Don Pepe, ven unha fotaza na última edición do libro de Don Pepe, que isto que vedes aquí é ni máis ni menos que o capitán Juars do Nil, co canciño de a bordo, e este rapaciño de 3 anos que está aquí é Don Pepe Baña. Diante da casa que hoxe se chaman de Manolo da Rata, que antes era unha pousada, taberna, hospedería e tal, donde moitos náufragos pois que perdían aquí o seu barco, pois eran acollidos aí na casa de Don Pepe. Do Nil, bueno, por do Nil ti tamén conoces algunha historia, Xulio, xa que estás podes contar algo. Sí, que o Bundarou, Massimino Lobelos Canosa, creo que era, que intentou asaltar o barco, cando salía a mercancía polos buratos que había, polos ocos que había no casco, non? E resultou o capitán, pois, vendo que se asaltaba a xente e tal, pois collía a escopeta, porque viña máis, el foi o primeiro, un chaval moi ousado e tal, non? Entón collía a escopeta e pegou un tiro. Era unha escopeta de perdigóns, foi a cara toda trillada de perdigóns, e nada, tiveron que levar para Santiago a arreglarlle a cara, non? Morriu fai uns anos, o señor, non? Xa moi maior. E, bueno, aquí foi visto como un heroe, porque foi máis ousado naquel día, non? E pasou moitos máis, viñeron barcos, sabes, barcos non, viñeron xente da zona de Bergantiños aquí, porque levaba a carga tan rica, quanto dices que eres? No, ti, estaba facendo a bordo. Tanta carga, porque traía coches, traía telares, traía licores, traía máquinas de coser, traía, que sei, baixelas, non? E traía tantas cousas que veu xente,
a mí ainda me falaron fai pouquinho en Nantón de xente que fixeron unha expedición para vir aquí a roubar o barco, non? A area de Braña de Laso, que agora colleu o nome da granxa por unha granxa de coellos que había aí, e que para que vos vayades documentando, así iban vestidos os láscaras, a tripulación india que iba a bordo do City. Porque ahora cando demos a volta aí vamos a ter unha sorpresa nesa curva con outro náufrago do barco. Eu queria comentar algo máis. Dale. Neste barco era tanto material que traía, tanto que saliu nos periódicos a época, non? E creouse unha comparsa que tuvo moito éxito na Ponte do Porto, que antes todo este era da parroquia da Ponte do Porto. E a comparsa triunfou nas feiras que había antes comarcales, foi a Baio, foi a Ponte do Porto, tal, non? E varias. E tuvo tanto éxito que se fixo famosa a letra da canción, que ven facendo e narrando o que pasou, non? A pesquisa da xente, a forma de facerse coa ferramenta que había dentro. Buscainil que ven a comparsa. Sí. É increíble como a xente pois corría detrás da mercancía do barco, velas ali polas bodegas, e que as autoridades non tiñan nada que facer. Non tiñan nada que facer porque era tanta xente que había que, e aparte, as autoridades tamén roubaban. Houve un suiz en Camariñas, non Portugués, creo, que dou orden de registro en todas as casas do povo, e viñeron, porque tiñan a mercancía debaixo do esterco das cuadras. E viñeron por aquí, houve xente que foi arrestada, eu sei de algúns de Camelle que foron a Corcubión, apresados, sei os nomes e todo, de familias de no povo, no caso da miña familia, a miña avó, por exemplo, roubaron telares, levarnos ao monte, esconderonos onde collían barro para facer as casas, nunha barreira. E no tempo de seguinte foron o do barco de Quintín, porque todos os barcos de época, o Nilo, o chamado Castillo Monteagudo, todos. O temporal era moi duro. Alá castigounos por sair da nosa terra, na India, en Bengala. O capitán berrounos que mantivésemos a calma, pero nin eu, nin o resto dos meus compañeiros indios lle facíamos caso a ninguén. Tiñamos medo, moitísimo medo. Eu agocheime dentro dun bote salvavidas. E cando flotaba, o oficial descubrime, a min e outros máis. Alá! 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 Berrábamos corríamos como polos sin cabezas. Onde a min ían arrochados dous polizóns, Jordan e Dumbra. Se lle houbéramos feito caso os oficiais, moitos de nós nos salvaríamos. Que o grande Alá os garde e garde a estas nobres xentes de Camelle e Arou que nos ensinaron o que é a fouteza e a gallardía. Bravo! Bravo! Bueno, non sei se comentamos antes cando empezamos, a bordo do City iban 75 personas e desas 75 salváronse 42 e 33 morreron. Desas 42, 30 foron salvados nos dous botes por balleiros de Camelle, 2 por mariñeiros anónimos de Arou, que os atoparon o día seguinte termados do anaco de pau que saía da superficie das aguas, e cando xa se daban por morto os restos, horas despois, o Ónega, un barco que viña de refuxiarse na ría de Corme,
atopou un bote dada a volta aquí arriba, unha milla fora desta zona, e aí atopou a outros 10 náufragos. E entre esos 10 náufragos estaba o capitán Fraín do City. Non se supo hasta días despois que chegou o Ónega a Gibraltar e mandou un telegrama dicindo que acababa de rescatar as 10 náufragos, que serían os definitivos 42 supervivintes e os 33 falecidos. Da rúa que pon Caramuxeiro. E aquí atopamos unha nota que descubrimos na Asociación Naufraxios Galegos fará un par de anos, e que di así: Juzgado de Primeira Instancia de Corcubión, don Miguel López de Sá, abogado del Ilustre Colegio de la Ciudad de Santiago y juez de primera instancia de este partido, hace público que el día 30 de noviembre último apareció el cadáver de un hombre en el sitio nombrado Campo Pequeño del Caramuxeiro, lugar de Arou, parroquia de San Pedro del Puerto, distrito municipal de Camariñas de este partido, arrojado por la mar, vestido con un calzoncillo blanco y camiseta azul de lana, sin otra prenda alguna y descalzo. Su pelo y barba color castaño, afeitado, que de poco tiempo, con perilla, nariz regular y color algo moreno, la cara manchada de sangre, de edad de unos 25 a 30 años. Tiene en el brazo derecho grabado con pintura azul la imagen de un crucifijo y en el izquierdo la de una mujer. Se le considera procedente del vapor inglés titulado Beckton, venido de Cardiff y con dirección a Malta, con carga de carbón, que naufragó a las inmediaciones del Idicando punto de la costa llamado, aquí pon Insua de Oliveira, se estaría referindo ás Lobeiras. El 27 de noviembre falaba, esto é do ano 1873, habiéndose salvado únicamente uno de los 23 tripulantes de dicho buque. Sobre la muerte y hallazgo del cadáver de cuyo hombre estoy instruyendo el oportuno sumario y en providencia de 4 del corriente, he resuelto anunciar el hecho como se verifica a fin de que cualquiera persona o autoridad pues, se haga identificación del cadáver y verifique firmado en Corcubión al 6 de diciembre de 1883. Pero fala que aparece o cadáver no Campo do Caramuxeiro. Por lo tanto, aquí tedes outra referencia máis despois de repasar os naufraxios do Santa María no 1923 e do Nil no 1927 na Xeada de San Ferreiro. E agora, habituallamiento ao colmo. Sí, sí. Es que a mí me ha venido. Hay que mandarle a María. Los vecinos y nuestra más eran Ayer me dijo su hermano que él sí había venido con su mujer. Ay, Javi, sí. Sí, el año pasado sí. ¿Por dónde vas por ahí? Voy en busca de mi amor Enrique, que se ha vuelto loco por quererme a mí. Mira bien, que te engaña, porque Enrique te va a engañar. Yo no creo que Enrique me engañe teniendo la ropa para nos casar. Es la una y Enrique no viene. Son las 2 y Enrique no está. Y me puse el traje de gala y me fui a la iglesia por ver si estará. Al entrar en la iglesia, de rodillas lo he visto estar. Y le dije, ¿qué haces, Enrique? Y él me contesta, me vengo a casar. Nunca más en los hombres me fío, ni tampoco en las olas del mar. Lo que siento es quedarme soltera, pa' nunca en la vida poderme casar. Lo que siento es quedarme soltera,
pa nunca en la vida poderme casar. Uns foron ben desgraciados, outros tiveron máis sorte, pero todos remataron aquí na costa da morte. Ai, la, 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 Siti, siti, o fagra, la, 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 Mariñas non especies, nin un día, nin a noite. Esa historia sigue viva, aquí na costa da morte. Ai, la, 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 Siti, siti, o fagra, la, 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 que tiñades outro ano máis aquí, espero que o roteiro este sendo super ben, o sea, super divertido, e nos queremos facer con esta parada un añadido, non? Bueno, este ano tamén queremos agradecer á asociación por contar con nós un ano máis e que este ano volvades a facer outra vez este evento tan especial que dá eco á historia e así non recordala sempre e non olvidala. Este ano, con esta actuación, queremos facer eco das cantareiras, porque este ano, ca Letras Gallegas, non somos cantareiras, cantareiros. Entonces, Arou e Camelle teñen Santa Mariña, todos alrededor aquí tamén temos unha tradición oral moi importante que non se conoce tanto, pero nós sí que temos que preservala. Entonces vamos cantar dúas cancións, unha é Muñeira de Camelle e outra o Vals de Arou. A Muñeira de Camelle vamos meter ahora un audio original dos anos 80 que é dunha señora de Arou que se chama Genara e máis o seu irmán que antes cantaban e expresábanse así, bueno, como todos sabemos. Para que tamén que vexan como un pouco onde as cancións sempre se recollían de sempre de antes a despois escutábanse e interpretábanse, entón é como un pouco a recollida de antes a despois a peza final que é onde se recollía. Exactamente, entón para que veades eses audios de onde nos os quitamos. O Valse de Arou que vamos cantar despois, as letras non son originarias da propia canción do Vals de Arou. Tendes todas as cancións de todo o programa que deixen nas mesas para que teñades un vistaciño, e as letras que imos cantar agora tamén están aí escritas. E as letras do Valse de Arou están quitadas dun libro que nós temos aquí, que por desgracia non está á venta, xa temos unha copia, que é do ano 79, no colegio da Ponte do Porto, uns chavales fixaron como recollidas de coplas, refráns, o sea, de retrouzos, e collemos esas coplas máis así bonitas, por dicir, nombrando a Camelle, Arou, Santa Mariña, os pueblos de aquí, a Ponte do Porto, Carnés, Brañas Verdes,
para que están aí, podedes lelas, para que vedes que tamén se pode amoldar unha letra a unha música. Da igual que se de antes, co do século XXI. Entón nada, espero que vos guste e vamos a escutar agora primeiro o audio e despois pasaremos nos a cantar. Interpretalo. Exactamente. Nuestra Señora do Faro, a do monte ya sudou. Ainda está viva esta señora. Sí, ainda está viva. 86, 87 anos. Quédate con Dios, Aroe, coas túas aroanas, ahora van pa Camelle, falar coas camellanas. Ahora van pa Camelle, falar coas camellanas. Ya no. Quédate con Dios, laxillo, para centellarte coma, que dentro de la cosecha no llevo una perra sola. Este señor tamén é droga, xa fai muitos anos que morreu. Que dentro de la cosecha O sea, al fin conoce o home de ermitas. perra sola. Ei, velho barco, mare, ei, velho sardinha tola, ei, velho meu marinheiro, Cantaban moito xuntos, Eran os que levantaban as festas antes aí. As cancións sempre se recollían É de unha xente de recollida. antes e despois Nos ímola escutábanse cantar, e exactamente. interpretábanse. Entón é como un pouco a recollida de antes e despois a peza final que é onde se recolle. Exactamente, entonces para que veades eses audios de onde nos os quitamos. O Valse de Arou que vamos cantar despois, as letras non son originarias da propia canción do Vals de Arou. Tendes todas as cancións e todo o programa que deixei nas mesas para que lle teñades un vistaciño, e as letras que imos cantar agora tamén están aí escritas. E as letras do Valse de Arou están quitadas dun libro que nós temos aquí, que por desgracia non está á venta, xa temos unha copia, que é do ano 79, no colegio da Ponte do Porto, uns chavales pois fixaron como recollidas de coplas, refráns, o sea, de retrousos, e collemos esas coplas máis así bonitas, por dicir, nombrando a Camellar ou Santa Mariña, os pueblos de aquí, a Ponte do Porto, Carnés, Brañas Verdes, para que están aí, podedes lelas, para que vedes que tamén se pode amoldar unha letra a unha música. Da igual que sea de antes, co do século XXI. Entón nada, espero que vos guste e vamos a escutar agora primeiro o audio e despois pasaremos nos a cantar. Interpretalo. Exactamente. Nuestra Señora do Faro, a do monte ya sudou. Ainda está viva esta señora. Ainda está viva. 86, 87 anos, creo que ten. Quédate con Dios, Aroe, coas túas aroanas, ahora van pa Camelle, falar coas camellanas. Ahora van pa Camelle, falar coas camellanas. Ya no. Quédate con Dios, laxillo, para centellarte coma, que dentro de la cosecha no llevo una perra sola. Este señor tamén é droga, xa fai muitos anos que morreu. Que dentro de la cosecha Por si al fin conoce o home de ermitas. una perra sola. Ei, velho barco, mare, ei, velho sardinha tola, ei, velho meu
Cantaban moito xuntos, Eran os que levantaban as festas antes aí. Eu nacín en Camariñas, nacín na beira do mare. A muller que a mí me leve bo, peixe vai a levare. A muller que a mí me leve bo, peixe vai a levare. Quédate con Dios, Aroe, cas túas aroanas, ahora von pa camelle, falar coas camellanas. Ahora von pa camelle, falar coas camellanas. En camellita en mi vera, en camellita en mi vera, que si tuviera en camelle, dabas en a miña terra. Que si tuviera en camelle, dabas en a miña terra. Unha noite nun muiño, unha noite non é nada, unha semaninha inteira, esa sí que é muiñada. Esa sí que é muiñada, la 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 la. Santa Mariña canzona, Santa Mariña canzona, de cantare, de bailare, de saber de la ropa. De cantare, de bailare, de saber de la ropa. Juliada da ver, Juliada da ver, me vera y vaya, y no miña no hay saber. Que no miña no hay saber, ay,
ben o fajamos igual ou mellor, sempre mellorando. Bueno, moitas gracias por parar aquí de verdad, espero que este fin de semana sea maravilloso, a xente que organiza traballa moi duro durante todo o ano, mételle moita pasión, espero que os sepades valorar como se merece. Moitas gracias. Es una cosa surrealista total. Pois eso. Pode facer unha foto? Non o ves desde aquí, erro. No. Creo que no. Ah, no, para nada. No. Bueno, pois isto que vedes aquí, onde estamos pisando agora, é a fosa, cementerio, que en febreiro de 1897 abriu o Concello de Camariñas, según conta don Pepe no seu libro, para darlle cabida a 20 e pico náufragos do City. Hai unha cousa moi curiosa neste terreo, que nos lo contou un aparellador daqui de Aroucio, que ten esa caseta verde. Se vos fixades, a curva do muro vai en este sentido e de repente aí a persona que moveu os marcos, nunca mellor dito, chegou á fosa original e digamos que colleu medo, porque se vedes a fosa conserva un muro original recto que vai hasta o principio da duna, que era na original, e a fosa chega hasta onde está esa pedra clara. É dicir, vai así en forma rectangular que seguiría este muro. Ao chegar en curva decidiu non seguir e respetar pois esta zona rectangular que é o lugar que lle chaman a Leira do Pacho, que foi atopado polo traballo que fixeron de campo fabuloso Xulio da Cantora e Manolo do Canle. Manolo ademais preguntoulle a seu primo Ambrosio, a Serafín, a seu pai xa lle falara tamén desta zona, e eles se identificaron perfectamente e decían que os corpos estaban deitados hasta chegar dende a antigua duna hasta ese principio do muro onde está esa pedra blanca. Ademais o corrobora, hai unhas atas de defunción que tamén te descopia original na sala dos naufraxios nosa, onde no reverso pon especificamente que se está construyendo en Arou un cementerio para dar cabida aos náufragos do City. E isto que a partir de hoxe ten unha simboloxía especial, esperemos que respeten o lugar, nada máis e nada menos que convirte o Concello de Camariñas actualmente no único concello do mundo non pertencente ao Reino Unido e non pertencente a Commonwealth que ten entre seus lindes actuais dous cementerios dedicados a náufragos británicos, o que coñecedes todos, que xa falamos ao inicio do roteiro, que é o dos ingleses, ali no Boi, e ora este que é na Leira do Pacho, que, bueno, contén as... Como mínimo. Sí, como mínimo, claro, coñecidos. Temos que saber agora onde está os enterrados de Sabadelle, para explicarllos de Vimianzo. Temos aquí a Michel, por exemplo, e sabemos que hai enterrados en Sabadelle. Hai xente que o corrobora, pero non sabemos o sitio exacto. A parte dos que hai aí diante, como sabes, no todo Xurelo, non? Correcto, no Xurelo, temos aí na Alta tamén. E, bueno, que para nós, pois, é, digamos, unha aportación máis, non? Ao traballo de campo que está facendo a asociación aquí, e que a partir de hoxe, pois, bueno, que é outro lugar que temos aquí de culto, e de importancia que sempre decimos, que é tan importante rescatar, pois, bueno, un obxeto que pode estar no fallado dunha casa, darlle valor e metelo no museo como ese grandísimo traballo de campo que fixeron Xulio e Manolo, que non é outro que recoller toda a gran tradición oral que hai aquí na zona, non? Ese patrimonio inmaterial que temos, que sempre que temos a oportunidade de dar unha charla nunha escola ou a xente que ven as visitas guiadas nos roteiros, o decimos. É moi importante rescatar toda esa tradición oral, porque a tradición oral permitiu isto. Sabíase que pola prensa, por a hemeroteca, que estaban soterrados aquí, en Arou, a zona do Curro, pero hasta que ao final Xulio deu co lugar exacto e ao preguntarlle pois estas personas se acordaban perfectamente que a fosa tiña esta dirección, porque ademais aí había un muro que cando soplaba norte eles deixaban as súas roupas ao resguardo dese muro, e ese muro é esos restos que vedes aí, e a fosa empezaba aí
e iba hasta esa pedra clara respetando o linde deste muro. Por lo tanto, todo este rectángulo que veis aquí, que nun futuro non estaría de máis limpalo, decentalo e marcalo, pois xa sabedes que agora temos aquí nesta zona espectacular, que está sucia, que habría que limpala, pero nesta zona paisaxística que é maravillosa, que ademais recorre o Camiño dos Faros, que aquí hai compañeiros do Camiño dos Faros e que o fundaron, e que tamén quería darlles un aplauso por esa tremendo traballazo que fixeron, que a pesar de non ter o apoio das administracións, hai algo que lle debemos e que puxeran en valor ese camiño que lle está dando un valor increíble, paisaxístico, tradicional, de lendas e de historia á zona da Costa da Morte, non? Así que un aplauso para eles. Moitísimas grazas e nos vamos para a seguinte parada. Ollo, a seguinte parada é estreita. Vale, é un camino estreito que vai entre muros e nos abrimos a pequena ensenada que ten a Percebeira. O sea que, por favor, o que vos dixen, ide xuntos e en cando cheguedes a esa especie de portas que se abren esa ensenada de pedra, vos poñedes polos lados, porque ali temos outra sorpresa. Así que, por favor, non vos dispersedes e no momento que cheguedes vos poñedes a ambos lados. Vale. ¿Sabe lo que pasa ahí? ¿Sabe lo que pasa? Que son estadas efectivamente. Despacio, sí, a modillo. Din que o mar todo o traga, pero non sempre. A veces o mar devólvenos anacos da memoria. E hoxe vainos a devolver un conto. Mamá, é verdade que nesta costa houve moitos naufraxios? Sí, meu neno, nesta costa houve moitos naufraxios. Un deles foi o Citio Fagra. Aconteceu hai máis de 100 anos. Viña de moi lonxe, viña de Inglaterra. Pero o Citio Fagra quedou aquí, nas nosas rochas e no noso mar. E houve mortos? Houve mortos, houve dor, pero tamén houve moita salvación. Ainda me acordo que contaba a miña nai e dicía: Maruxa, aquel día o mar non cantaba, ruxía. Vai, así ruxía. Eu vin vir un barco e sentín brum, semejante explosión contra a Pedra da Negra. Aquilo parece que foi un trono, pero un trono destes que caen baixos de todo. Eu tamén me acordo. Alabado que ruído tan fuerte, Dios mío. Oín de repente turum, parecía como se reventara a costa inteira con ese ruído. E nun naufraxio, non? Ai, que esa non... E apareceron unha pila de xente todo pola ribeira, todos con camisóns blancos, todos mollados. E vai un e entra na casa da señora Manuela, pensando que era un hotel. Vai ele e dille: Madame, o toilet. E vai ele toda chea de razón, xa non o pensou. Collí un caldeiro de agua que había ali na entrada da porta, a agua é fría, e larga-llo por riba del, e ele quedou teso, xa viña mollado, e acabou. Meu pobriño non iba a quedar aí pedindo toilete, o pobre con a gana de mesar ao mellor sabe Dios. Bueno, polo caldeiro xa o levou. Sí, mas tamén houve quen afogou. 33 homes non volveron. Uns eran hindús, outros ingleses, pero aquí todo era xente. Ah, e non vos contén o da leite condensada? Non. Leite que? Pois miren, nun naufraxio viñeron botes e botes dunha cousa blanca e espesa. E dixo un home: é pintura. Porque, no, é pintura. Porque era unha cousa blanca, espesa e pegente. Pero cheiraba moi ben. Vai ese cheiraba.
non iba a cheirar ben, colleron e puxéronse a pintar medio camelle e toda arouca leite condensada. Encheronse as casas todas cheas de moscas. Aquilo era unha romería de moscas sen peregrinación. Hasta entraron na iglesia. Ai, Dios mío querido, e viñan adubixidas aquelas moscas, viña unha bandada deles, aquela cousa negra, música, vai a música que facían. Jesús, canta mosca, Dios mío querido, canta mosca, Virgen Santísima. Hai quen di que os mortos non falan. Sen embargo, eu penso que sí que falan. Os mortos falan cun laio nas ondas que estades a ver, ca brisa do vento que ven cara a nós e coas nosas voces que estamos aquí. E que pasou con eles? Os mortos, claro. Donde están? Donde están os mortos? Pois, os mortos están aquí, neste vento, nas pedras, en nós. Eles sempre están aí. Armandinho, mira unha cousa. Os mortos nunca acaban de morrer. Eles sempre permanecen no solpor, no salseiro, nas pedras e tamén nos contos que levan atrás. Por iso, hoxe erguemos memoria. Unha campá, a do City of Agra, e contos que nunca calan. A campá verdadeira está na igrexa de Camelle. E se a xente soar, non teñas medo. É que están preguntando por nós. Queren que sepamos como están. Un cura díxonos que a campá que sonaba diferente, como se viñera do mar. Cada xullo, cando acudimos a este evento, recordámolos e eles están aquí con nós. Como ben vos dicíamos, están con nós no mar, no vento e na compañía de todos nós. Porque quen realmente morre e é recordado nunca funde de todo e permanece para sempre. 19 alimentados por motor a vapor e por vela. Foi curioso porque en agosto de 1898 houve unha vaga de borraxeira que deixou varios barcos afundidos a mesma semana. O San Güeler foi un, o Barcelona foi outro aquí en Santa Mariña e en Baldallo o Nor. Do Huelva tedes aquí a ficha co símbolo da Smith Brothers, que era británico. Aquí tedes a capela de San Marcos ca campá e podedes ir pasando tamén a foto do San Güeler. As dúas tripulacións foron atendidas pola veciñanza de Camelle e hai unha historia que me va a dar pé a seguinte intervención. Eran principalmente barcos carboeiros porque hubo unha especie de enamoramento que creo que deixou por aquí un dos náufragos. Deixáronos aquí este recordo. E a ver que hai por aquí. Esta é unha carta dirixida á veciñanza de Camelle polo capitán do Huelva, que di así: carta enviada dende a Coruña polo capitán do Steamship Huelva aos veciños de Camelle. Estimados veciños de Camelle, en nome da miña armadora Scott Brothers, no da miña tripulación e no meu propio,
queremos amosarvos o noso máis sentido agradecemento pola hospitalidade con que nos tratastes. Moito mellor que as autoridades de Mariña e de Camariñas que nos fumigaron en varias ocasións como se fósemos cans con raiva, compartindo cuns estranos as vosas casas, leitos e comida. Levamos un bo recordo desa ola sobre un trípode no que as brasas quentaban o seu espeso contido, que tamén nos quentou os osos na compaña de algún grolo dese máxico brevaxe do licor das caramiñas, aínda que as noites a digestión da cea sofriámola cunha aguda flatulencia. Tamén lembramos a Guillermina, a componedora que lle recolocou o seonllo a señor Adams cando escornou subindo a un dos botes nas tarefas de salvamento da tripulación. O noso contramestre Edgar Escar namorouse perdidamente dela, xa que as dúas noites que pasamos no seu pobo saíron ambos os dous a pasear as agachadas. Prégolle que con suma discreción e baixo rigoroso segredo lle faga chegar a dita señorita o retrato seu que debullou o propio Edgar de camiño ao Porto Coruñés a bordo do vapor Pepe da Compañía de Salvamento Barbeito. Todo canto se conta dos habitantes destas costas nos xornais sensacionalistas do noso imperio, especialmente no da nosa Grande Bretaña, sobre que afunden barcos con lumes intencionados nos cumios, praias e ata pendurados dos cornos das vacas e que ata asasinan náufragos para rouballes as súas pertenzas, non son máis que falsedades e ruís falacias que nos mesmos podemos desmontar e comprobar in situ que non son certas. Recibide, honorables, humildes e bondadosas xentes de Camelle, unha aperta fraternal dos vosos irmáns do Huelva que xamais esquecerán a súa estadía no voso antigo Porto Baleiro, a Coruña, a 24 de xullo de 1884, na onomástica da nosa querida Santa Cristina de Bolsena. Asina John Frederick Gottlieb Schwartz, capitán do SS Huelva. E como ven di a carta, aquí temos o retrato de Guillermina, unha rapaza ben guapa, morena, firmada aquí polo contramestre do Huelva que queda aquí de recordo neste paraxe de incomparable beleza da Perseveira. Non era tonto o inglés, eh? Non era. Ahora xa empezamos a ver que tampouco os naufragios non eran tanto pola costa. Todos Fernando, Sotamonte, xa te buscaba un punto. Pasábamos ben. Ahora é hora de comer por aí. Xa o reloj de Dan e lle están marcando as horas. Chama a todo o mundo co bujino. Veña, rodalle, os dous. A ver. Achegade vos, achegade. Pinde todos para aquí. Canta xente. Bo día ou boa tarde, miñas irmáns e meus irmáns. Son Antón Zapata. Nacín ali na pequena vila de Laxe e a miña nai era de Camariñas. Era curmán do mesmísimo bardo das idades, don Eduardo Pondal, que soía pasear toda esta zona e escribiu un libro moi bonito que era Queixumes dos Pinos, que empezaba cun poema que decía de camellos baixos son. E ali empezaba o poema e despois fíxose dúas grandes preguntas que decía
Que din os rumorosos na costa verdescente do raio transparente do Prásido Luar? Que din as altas copas de escuro arume arpado co seu ben compasado monótono fungar? Despois, según soubemos, acabaron nombrando esa letra para o gran himno galego. Increíble. Eu, ali, na pequena vila de Laxe, meu pai era de Abegondo, da Lá. Era desas terras da Agra coruñesa. E destinaron de carabiñeiro de posto para aquí, para a vila de Laxe. E estando unha noite, petaron na porta moi forte e dixeronlle: tes que vir, que apareceu un home afogado. Eu nací no 1886 e con 17 anos tiven que emigrar para Argentina. Alá conocín os grandes, e conocín o irmán Daniel. Increíble, aquelo foi increíble. Eu ali tiven a mala sorte de non poder volver nunca máis para a miña terra, pero sempre quedou gravada na miña cabeza. E quedoume tan gravada na cabeza aquela noite daquel mes de febreiro, que collín e escribina. Escribín aquel poema que inda gardo aquí neste caderno. O poema estaba dedicado a aquel afogado. Houbera mar de fondo a 7 mares, con forte nordesía, espenuxado, pois derrubou valados e petriles, as lanchas fixo anacos. Nos baixos de Camelle, o sitio Fagra, un trasatán ingrés embretemado, atopara unha foxa verde negra no fondo ante os argasos. Fuxiran dende a baja 4 días, e aínda couseba o mar, rebranquecendo como se lle ferveran sulfataras ou escumas do facho. Non se vían pandorcas nin pardelas, aros, piras, petreles nin mascatos, tan soio corbonansos e jaibotas berraban os seus presajos. Do posto dos gardiáns carabiñeiros meu pai tiña o comando, aunque soio sorteábase por regra de noite no despacho. Poucas veces as praias de Soesto, de Traba e Laxe ollaron as parellas dos máuseres e capotes a rosa besullando. Soiamente nas noites moi sereas do Meiguicento Brán rebrilaban as bocas dos fusís calumes tráxicos. Con temporal, a costa defendíase con tombos a poutazos, contra quen pretendera algún alixo ou vixiar burlando. Vas vir comigo deica pregunteiro, que hai un home afogado. E si, non máis. Moi sereo meu pai díxome, meus ollos fixo ollando. Entre o carreiro e a posta de bandita, as rentes dun balado, enjadía meu pai medindo as verbas, parece que o deixaron. Uns pescos de fisterra que correron o temporal do sábado de Icamalpica e despois de volta recolleron o náufrago. Mais asiña morreuselles a bordo por non poder cantalo. Non tiñan cobertores, pan, nin lume, nin un pouco de caldo. Esta mañán, cando ia abrir a porta, alcontrei eses datos, moi mal escritos nun papel de estraxa que puxeron por baixo. Has de vir comigo, repetía, moi logo hemos topalo, porque preto o lugar que ben coñeces e son sinxelos os datos. E alá fomos os dous, falando delo, aluburando o paso, polo camiño estreito dunhas hortas que dinlle a Agra de abaixo. Sobor das irtas das pedras do sendeiro que bordexa Peirao, de súpeto atopámolo defunto de azuis ollos cándidos, que quizáis, tal vez ficaban ríxidos por mor de algún espanto, ou a espera dun auxilio milagroso de deuses ignorados. Vestía pantalón azul mariño, e era roxo, penllado, tiña posto chaleque salvavidas, e os pés tiña descalzos. Uns fondos arrabuños nas meixelas parecían sangrando, relembraban as unllas dos canouros dos cans do Maralarbios. Pobre mozo, ollando tristemente, meu pai dixo por baixo, na mentres que a congoxa me afogaba e os ollos se me mollaron. Despois, a procesión de xentes do Rexo Porto Artábrico, todo o pobo pasou o llalo morto, houbo choros, salaios. Nun alpendre da dentro dunha cerca, eu vi no meu coitado. Os médicos da vila, o pobre corpo lle abriron xa aboado. Como tiña tatuaxe todo o peito, e no medio, un triángulo, non quiso darlle o crego Cristián Terra, e nun horto o enterraron. Do consulado ingrés, xamais se soubo que alguén viñese ollalo. Pobriños os coitados mariñeiros, pobres os afogados.
E aquí na miña solapa non teño a flor calquera. Teño o maior secreto da navegación marítima deste mundo. Gracias a isto, os gallegos fomos os millores navegantes da humanidade. Esta planta, que é o prixel de mar, esta planta ten vitamina C. Soporta o mar, soporta o salitre, soporta o salgueiro. Os mariñeiros gallegos nunca sufrían escorbuto, porque tiñan a vitamina C. Podedes probala e comela. É a cousa máis rica que podedes probar. Que bueno. Aquí hai unha figueira. A figueira ten unha connotación con tumbas de náufragos ao longo da xeografía galega. De feito, en Sálvora hai dous lugares onde hai náufragos soterrados ao pé das figueiras, porque din que unha árbore ou arbusto, non son un ducho en botánica, que amortece moito o olor dos cadáveres os primeiros días. Aquí conta a tradición oral que hai soterrado algún corpo do sitio Fagra. E hai outro lugar ao carón da igrexa de Nosa Señora de Chanteiro en Ares, que tamén ten cadáveres dunha embarcación artesanal de Ares do ano 1856. Polo tanto, a figueira, que é botánicamente rexeitada pola igrexa, porque sabedes que Adán e Eva tapaban as súas partes íntimas cas súas follas, pois xa sabedes que ahora tamén ten esta connotación histórica co tema da mortalidade e soterramento de náufragos ao longo da xeografía galega. Seguimos ao seguinte punto. Estábamos sargos aí, e nunca che vin por Camella, eu esta é la corda, va. ¿Qué pasó? Caratrava, aí embarrancaron no 1904 o Yeoman, que era un barcallán de 8.000 toneladas, curiosamente tamén co tripulación india e curiosamente tamén construído no estaleiro de Chansalconnell. Aquí temos o triángulo fatídico de Chansalconnell, porque foi feito o City, foi a pique aí nas Oljas do Agra, foi feito o Yeoman, foi a pique aí na Pedra do Porto e foi a pique nas Meán de Traba o Kenmore, que teño aquí, aguántame aí, Robert, que sempre nos sirve de antesala desta biblioteca andante que levo eu por aquí, a ver se a topo, que é nada máis e nada menos que o nacemento do macrotopónimo Costa da Morte. Seguro que sempre escoitáchedes que o nome de Costa da Morte procede de cando os ingleses perderon a HMS Serpent na punta do Boi. Pois non, é falso. Esta capa do xornal El Noroeste, editado na Coruña, e na súa capa do 14 de xaneiro do 1904, aí ten un titular que pon Siniestros marítimos, 3 buques náufragos. E hai un subtítulo que pon La Costa de la Muerte. Mentras a historiografía non diga o contrario, isto é o nacemento, para ben ou para mal, do macrotopónimo Costa da Morte, que naceu aquí, tendo a Camelle, como sempre, que por mal que lle pese a algún, sea a capital dos naufraxios da Costa da Morte, cun barco que foi a pique aí, entraba. Polo tanto, o nacemento deste macrotopónimo ven a raíz de estos naufraxios. E como vos decía, na Pedra do Porto, no 1904, o Yeoman, 30 anos despois, o famoso Boris Evoldaev, o petroleiro ruso, que os rusos nunca entenderon como un barco que tiña sonda eléctrica podía chegar a perderse e aparecer aquí en Barrancao. Hai anécdotas moitas de xentes de Camelle co barco, entre eles de Juan de Gloria, que decía que intercambiaba abadexos recén pescados con botes de pintura que lles daban os do barco. Ainda na casa de Manolo da Rata está o que son os candeleros, parte dunha valla do barco está ali, presente, que eso facemos cando facemos o roteiro dos naufraxios aquí en Camelle. E bueno, e anécdotas mil que hai. O capitán do Boris, semanas despois de embarrancar o barco de perdelo, o mandaron de vacacións uns mesiños a Siberia. E logo hai unha familia daqui, bueno, tío saberás mellor, Xulio, non sei se hai unha familia ou máis, que estaban abaraiados cos rusos. Xente loira, de ollos azuis, moi altos, ben vestidos, educados. E por aquí, por Camelle, empezou a correr unha frase que eu quero ser como os rusos, eu quero vivir como os rusos, eu quero ser tan guapos como os rusos. E ao final, a unha familia que doulle de alcume de... dos rusos. A dúas. Conta. A dúas familias. Bueno, en rubios, aquí había moita xente rubia, que ainda hai.
E como eran tan rubios, pois quedoulle o nome de o ruso. Eu quero ser, un deles dicía, eu quero ser ruso, eu quero ser ruso. Esa é da miña familia, non? E quedoulle o nome do ruso. É Mario Ruso de Marcela. E outra anécdota moi bonita que esa de Mariceli, a do can. O can que viña a bordo, meu bisavó traballaba no ferro. E entonces levou o can pa casa. A miña bisavó dixelle, ai non, eu teño que criar de 3 netos e non van a atender a un can tamén que hai moito que manter. Mira, colles, levalo no barco pa Marín e deixalo quedar alá ca tua familia. E levou. Pero ao cabo de 6 meses o can chegou a porta. E chamábase? O Boris. Sentiu rascar na porta. Un tío meu, que era pequeno, que era un neno, salía fora e dixelle a miña avó, dixelle, abuela, está aquí o Boris, e dixelle a miña bisavó, como vai estar aí o Boris? Que o Boris levou para Marín. Que está aquí, mira, pois non lle toques, é que pode ter a rabia. Entón, lle deron de comer, e polo visto, se o can comía, que non tiña rabia. Deronlle comer, o can tiña fame, comío, e quedou na casa hasta que morriu. Que bueno. Isto non, isto é verdade. E un barco, pero ven andando de volta para Camellos. É unha buena tirada. Telas, que aínda hai algunha na ponte, e traía un torno de grandes dimensións para un barco que estaban construindo nos estaleiros de Barreras, en Vigo, que posteriormente os que andiveron o ferro sacaron ese torno e, valga a redundancia, o retornaron a cidade olívica. E xa para... onde estaba o carbón? Mucho de pasando. O anaco de carbón, que aunque era tocar... Xa está, pasou a ronda toda. Isto daqui é desta zona. E nada, acabamos aquí esta parada cunha anécdota que conta don Pepe no seu libro, na última edición, está na página 36, que é sobre o Chamois, que é un barco que naufragou naquela punta. De feito, hai unha pedra, acordadevos que cando embarrancaban ou naufragaban moitos barcos, pois o lugar collía o nome do barco. Aquí lle quedou as Olgas do Agra, e aí hai unha pedra no cabezo, por abrigo do cabezo, tirando cara adentro, que lle chaman precisamente o Chamois. E é por isto que vades a escoitar agora. Abandonamos Traba, va quedando su bravísima playa a nuestra derecha y seguimos un camino que bordea una costa baja pero pedregosa, con grietas profundas y enormes lajas graníticas que unas veces aparecen extractadas y otras como si fuesen colocadas a propósito para mostrar el salvajismo del país. El fuerte oleaje que caracteriza la Meán y al Cabezo do Medio erosiona constantemente aquellas piedras sobre las que aparecen salpicadas unas cruces recordatorios de pescadores y mariscadores desaparecidos. En este escenario, la noche del 23 de mayo de 1883, terminó sus singladuras el vapor inglés Chamois. Gracias a la bravura y pericia de las gentes de Camelle y Traba, que acudieron inmediatamente a socorrerlos, pudieron salvarse todos sus tripulantes. Era un carbonero de 7.500 toneladas que en solo 5 días el mar se encargó de destrozar totalmente. Una vez realizado el salvamento, un viejo y entendido marinero de Camelle saltó el grito de «Ven cargado de bois». No sabemos si por haber leído mal de noche el nombre del barco o por haber interpretado a su manera alguna palabra de los tripulantes. El caso es que a poco las gentes del contorno acudieron en masa provistos de afilados cuchillos. El chasco fue de época y constituyó una de las más graciosas anécdotas en la historia de los naufragios de nuestra costa. Pues así rematamos esta parada. Sitio Fagra, e que ten un vencello aí, unha historia impresionante, porque desta familia fálase, mellor escribiu Bram Stoker en Drácula. O naufraxio do Cite, acordadevos que foi o 3 de febreiro do 1897 e o 26 de maio, exactamente, dese mismo ano, decir, 3 meses despois, Bram Stoker publicaba Drácula, esa xoia da literatura gótica universal. O corpo, sempre o decimos na visita guiada, de Arthur Ernest Hanrahan, apareceu aí, nos bolos do Sabiñán, xusto en frente do museo, de aí a simboloxía que ten, pois, recrear
a súa teatralización A fantasma de Hanratz. Era descendente da maior familia de tratante de animales salvaxes na época en Europa. Vale, de feito, nos sitios que poidechedes ver ouvir a visita guiada, mellor dito, poidechedes ver como a maqueta de Manolo, na mura de estribor, ten unhas xaulas, porque precisamente este barco levaba rumbo de Glasgow a Calcuta, e en Asia, na India, iban a capturar animales salvaxes para leválos a tornaviaxe para Londres. E unha vez aí distribuídos por zoolóxicos, circos, e incluso estaban facendo un santuario, a propia familia Hanratz. E antes de pasar xa directamente á microteatralización, sempre facemos unha reflexión. Que pasaría se en vez de embarrancar o City a ida, o fixera a volta? Chea de elefantes, de rinocerontes, de tigres de Bengala. A verdade é que o tema houbera sido épico, Así que, ora nada, vos pido, por favor, que non vos dispersedes, que fagades un semicírculo perfecto ao lado de Eduardo. Salimos de Glasgow fai 5 días. Apenas levábamos 24 horas de navegación e xa tivemos que fondear en Liverpool por culpa da borraxeira. Ali xa perdemos un día de travesía. Logo reanudamos a navegación, deixando a estribor o faro das Esmenes, alonxándonos da costa de Gran Bretaña, rumbo a Calcuta, o noso destino. O tempo foi empeorando e a tripulación do City of Agra tivo que empezar a doblar as quendas de gana. No serán do 2 de febreiro percibimos que a oficialidade do barco estaba nerviosa. Unha frase percorría o barco dende a cuberta ata a sala de máquinas. O experto capitán Frame, que tantas veces percorrera esta costa, perdera o rumbo a 30 millas do porto da Coruña. O terceiro de a bordo, Mr. Gordon, foi requerido polo capitán o cuarto de derrota. Os poucos decatámonos de que o capitán mudara de novo o rumbo do barco. Levábamos xa 2 horas o señor Nun máis eu, xunto a 2 oficiais máis da tripulación, xogando ao póker. Nas súas facianas observábase o cansancio e a incertidume da situación. Mentres, fora dos mamparos, o mar semellaba querer engulirnos por momentos e aconteceu o pior. Pasaban 9 minutos da medianoite do 3 de febreiro cando escoitamos berros dende a ponte. Apenas uns segundos despois, o barco embarrancou, facendo un ruido infernal. Todos a cuberta, todos a cuberta. Berros acompañados dos derradeiros toques de campá, antesala do abandono do barco, ordeado polo capitán Frame. Eu axudei a tripulación a subir os botes, entre eles a señorita Bonar, camareira do barco, que apenas uns intres antes acababa de servirnos as derradeiras copas de licor. Os indios abalanzábanse sobre os botes como polos en cabeza, invocando a Alá. A situación na cuberta era un caos. As ondas barríana e arrastraban os botes, silenciando as voces e os berros dos que tentaban de subir a elas. Eu lembro que conseguí subir a un dos botes, pero xa non recordo nada máis.
Que me pasaría logo? Que fago eu aquí? Que non estou co señor Bruno e co resto dos tripulantes. Estarei morto, acaso? Morrería afogado no naufragio. Meu pai depositara en min toda a súa confianza para que, chegando a India, fósemos quen de capturar animais salvaxes, cos cales, a nosa volta, cumprir os compromisos cos nosos clientes de toda Europa. Eu agora xa non vou poder cumprir iso. Xa non voltarei a ver a miña familia. Noto a terra húmeda e fría na miña faciana. Escoito o son do mar moi feble. Adeus, meus pais. Adeus, meu irmán. Muy bien, David. Seguimos. Sí, dalle que quedan aí os últimos. Bueno, pois estamos no actual Museo de Man, pero aquí ergueuse no 1898 que era o almacén de salvamento, que era coñecido polo almacén como os camelláns, pero realmente era unha estación de salvamento que se fundou en ese ano e que chegou a ser pois unha das pioneiras en Europa. Aquí chegou a haber 14 empresas que se dedicaron ao ferro, a despezar barcos, ca súa flota de barcos do ferro, obviamente. Os tres máis famosos eran o Camelle, que era de socios camelláns, o Raspita, o San Antonio de Petrallo e o Ameixide que tiña tío Agustino. E a saga de buzos importante, José Carracedo, Petrallo, os Bajeras, o Prajiño, de Besa, Manolo do Conde, Pepe de Moreno. E isto aquí o que simbolizamos cando se cumpliron os 123 anos. Aquí podedes ver como era o almacén de salvamento antigamente, que foi a primeira instalación portuaria de Camelle, e lóxicamente este era o almacén. Aquí estaba, que aínda queda, son estes vestixios da rampa dos buzos. Había aquí un hinche, seguramente unha grúa quitada dun naufraxio, e aquí do lado unhas escaleiras con rampa lateral. E esta foto, que nos la cedeu a familia Santa Cruz, en concreto o fillo de Pocholo, Miguel, é unha alfaia gráfica da época, porque aquí podedes ver o que era a lancha dos buzos cos dous timóns de latón para darlle aire aos buzos. Entón aquí, cando se cumpriron os 123 anos, volvimos a darlle a asociación. Acordadevos que temos no segundo andar a grande sala dos naufraxos e da historia marítima de Camelle, que hoxe a 6:30 poderedes volver a visitar nunha visita guiada se si o queredes. E devolverlle pois o que era, digamos, o espírito deste solar, no? Que no seu día pois foi unha estación de salvamento. E aquí por outra parte pois tedes, que os simbolizamos tamén cun ramos preciosos que fixo Mariceli, que lle temos outro arriba para os difuntos do mar, e a placa que conmemora pois aos 16 heróis do Citio Fagra, que foron os que salvaron a eses 32 náufragos deste barco. 30 nos dous botes polos mariñeiros de Arou, de Camelle, perdón, e dous que eran eses que acabaron termados dun dos paus que salía do Citi a mañán seguinte ao naufraxio. Aquí quedan tamén vestigios, se vedes ali, agora está a marea baixa e vese bastante peor. Hai unhas vitas ali ao lado dunha pedra redondeada que se ve ao lado da señal de prohibido aparcar, que chaman o petón dos ferros, que casi vamos a ver mellor cando vayamos a zona da áncora e do cartel de Bañajén. Así que aquí xa sabedes que antiguamente os últimos donos foron tía Justín e Pocholo Santa Cruz do antigo solar, e que aquí unha vez hubo unha estación de salvamento e
que foi pioneira en Europa. Completaremos información para os que veñades pola tarde esa visita ya das 6:30 arriba ao noso museo. Tamén de Marifeli. Eu xantei pola mañá. Vinte pa aquí. Vinde pa aquí, por favor, sonou así moi castrense, non, perdonado. Sí, pero puxémolo este xoves. O novo. Pareceume tan... Está pegado e con parafusios, a ver se desta vez aguanta. Máis grande, as fotos en máis resolución. Esta foto está aquí, está a familia ao completo. Don Pepe, a muller, cos 4 fillos. Con Lourdes, Marisol... Non, Marisol, Lourdes. Este era o pequeniño, José, que este acabara forcándose fai anos, e este foi o que morriu en ferreiro deste ano, que era socio, non? Alberto. Ben, pois isto que tedes aquí é un recuncho con moita simbolosía en Camelle. Por unha parte temos aquí ao cartaz de Don Pepe, que este é o novo, inaugurámolo sin bombo e platillo esta semana, que era restituir o anterior, e bueno, aquí podedes ver pois unha pequena biografía para orientarvos do que foi a vida de Don Pepe, e por suposto ten aquí a capa do seu libro e da súa obra, non? Entón, bueno, pois isto agora é un punto de referencia. Non había nada aquí fai anos en Camelle referente a Don Pepe, non había ningún punto de ninguén que chegara aquí e pudera escoitar algo ou ver algo sobre Don Pepe, non? O primeiro acto da asociación Naufragios Galegos aquí en Camelle pois foi erguer un cartel a memoria de Don Pepe para que todo o mundo que veña un pouco despistado pois saiba quen foi, o que supuxo a súa obra para a Costa da Morte, porque sempre o digo, para ter unha idea máis clara e global do que é a Costa da Morte hai que ler sempre o libro de Don Pepe, que fixe unha cousa maravillosa, porque el no ano que publicou o libro, 80, lóxicamente desde finais da década dos 70, na época había moi poucos sitios de onde poder quitar información, é dicir, el se basou, editou o seu libro quitando datos da Hemeroteca da Voz de Galicia, dun arquivo da famosa Lois británica, e logo efectivamente pois algo que a mí me encanta, que é facer o traballo de campo, non recoller o que falábamos ao longo do roteiro, pois esa grandísima tradición oral que temos na Costa da Morte. Pero ela maiores fixe un chanzo máis, que foi facer aos seus alumnos partícipes deste proxecto, non? A rapazada entre ele e seu fillo maior, pois foron percorrendo a costa por tramos e bueno, pois os rapaces tamén, digamos que se inmiscuíron nese traballo de campo fermoso. Son algunhas cousas aquí que utilizaron, probablemente o guindastre que se ve no almacén sea tamén do Lleman, pero ese sí que hai unha referencia nun libro que me pasou o rapaz desta Harris Online a través do contacto como sempre, a través do correo electrónico, que non temos outros medios para tal. Bendito correo electrónico. Sí. E logo temos outro segundo elemento aquí, patrimonial, que é esta áncora que vedes aquí, é unha áncora de ferro tipo HAL, que curiosamente non pertence a ningún barco fundido na Costa da Morte. Isto aquí, tío Agustín, unha das últimas empresas que traballou o ferro aquí, Agustín Sánchez Alonso, estaban desguazando un barco que era o Casteldor, na punta da Roncadoira, en Viveiro, que se fundiu ali no ano 1951. Era un barco que montaban os americanos, na Segunda Guerra Mundial o U-boot alemán se fundían moitísimos mercantes, e os americanos conseguiron facer un buque en serie que se preconstruía en 3 grandes anacos, grandes seccións, e despois nos grandes esteleiros montábano, xa o soldaban. Pois esta áncora é unha das áncoras de proa do famoso Casteldor, que está fundido ali na punta Roncadoira, en Viveiro. E bueno, que xa temola aquí, que está como monumento aos náufragos da Costa da Morte e as empresas de salvamento. De feito, nós mañán
Na homenaxe que se fai de despedida ao pasarrúas dos náufragos, sempre temos unha parada aquí onde os nenos e nenas de Camelle fan unha ofrenda e un pequeno discursiño en homenaxe aos náufragos. No, claro, no. Aquí, e a la dereita, se lle ve un pouquinho de inscripción desde aí. Bueno, mirade, aquí, curiosamente en esta zona, que é unha das zonas bellas de Camelle, xa que estaba predeterminada como aldea mariñeira, a Enciclopedia Galega recolle que en este lugar, antes de construirse esta igrexa en Advenimiento Espíritu Santo de Camelle, chegaron aquí a finales do 16 unhas familias vascas, porque na costa vasca aniquilaron a captura de cetáceos e eles foron collendo, emigrado cara ao oeste cantábrico e se impuxeron por varios núcleos de población e chegaron aquí, en concreto fala de 6-7 familias vascas que se puxeron a vivir en esta zona, levantaron as susoditas vivendas e unha igrexa con advenimiento a San Salvador, que os mariñeiros vascos le teñen moita devoción a ese santo. Pasado un século, había aquí unha cofradía que incluso tiña entre as súas leixes xente que estaba preparada para cando veía velas inimigas no horizonte, avisaba a poboación e collían e os que estaban no núcleo de población pois pasaban a agocharse polos montes. Isto é, digamos, pois o núcleo de población máis antigo do Camelle, o núcleo propiamente dito. O máis antigo está en Sabadell, entre os lindes do concello de Camariñas e o de Vimianzo. E aquí, pois, o final do roteiro ten a súa simboloxía, porque aquí temos acampado o sitio Fagra, que está pendurada aí dende o ano 1898, que foi cando a empresa máis famosa daqui, a de Salvamentos Barbeito, ya cediu ao pobo de Camelle, a súa igrexa, e bueno, e aquí remata pois toda esta ruta. Non está Xulio, que Xulio ten un poema moi bonito feito sobre a campana do City, e bueno, pois o único que vos queremos decir chegado este momento, agradecervos que viñerades a acompañaros en este roteiro histórico con estas descubertas que puidemos ter ao longo do camiño. Isabel, discúlpame porque dixen que iba a estar nublado e tal, estamos morrendo de calor, pero eu fago extensión ao que fai a tele nos di que no mismo día vai a nevar, vai a chover, vai a facer sol, vai a estar nublado. Se vai estar nublado daquela a veces acertan e pois esa é a realidade. E nada, darvos as grazas a todos, recordarvos que agora temos xa as 2:10 un concertazo aí da Darán Ritman, que están aí as tabernas para poder, por fin, degustar produtos locais e bebidas, que pola tarde, despois de un obradoiro de Mar de Fábulas 5:30, hai unha visita guiada á Sala dos Naufraxios e da Historia Marítima de Camelle. Ás 8 da tarde temos a foliada e ás 10:45 paralízase o eixe de rotación da Terra, porque é cando nós facemos o acto de recreación da arribada dos náufragos, que é algo único, moi simbólico e moi emotivo, que ten un elemento sentimental moi poderoso, que é pois recrear ese salvamento que fixeron os nosos antepasados desta tripulación de náufragos británicos. A noite haberá pois unhas actuacións de monólogos despois da arribada dos náufragos e nada máis, darvos as grazas e ahora xa coñecedes algo máis do que é a historia marítima mariñeira de Aroa Camelle. Unha forte aperta orgánica para todos.